¿qué tal a todos? Estamos aquí con un novo entrevistado e nada, xa o conocedes, famoso ali na Serra e nada, o noso teniente alcalde do Concello de Outes e nada, hoxe vai nos contar a ver desde todo. Anxo, benvenido. Moi ben hallado, como se di en castelán, moi bo sitio, moi contento de estar aquí con vos. Gracias, Anxo. Gracias. Mm. Bueno, nós queremos conocer un pouco toda a túa historia, desde o principio de todo, pois de onde saleu este espírito tan político, bueno, que nos comentes un pouco sobre ti, unha breve presentación e xa chimos preguntando así un pouco. Ben, bueno, eu son Anxo, son da Serra, e efectivamente agora mismo estou na circunstancia, porque ao final é unha circunstancia de tenente alcalde, concelleiro de todas as áreas que levo, pero efectivamente eu ante todo son de Outes, son un veciño máis, son da Serra, e a miña profesión, que agora mesmo está en pausa, é informático. Entón, bueno, eu penso que é unha presentación así un pouco sinxela. Son fillo de Encarna do Cadena Xián, e de José do Pexejo, do Freixo, tamén se conoce moito a miña familia do Freixo, de mariñeiro de comerciante, entón, bueno, unha mezcla así curiosa, pero aquí estou, efectivamente. Moi ben, moi interesante. Eu sei que teña curiosidade, non? Como surgeu esta vena, esta pasión pola política, porque dis que estudaches algo completamente distinto. Totalmente distinto. Eu criei-me prácticamente, a miña casa non era a miña casa era a tenda da miña nai, entón eu criei-me dende moi cativo, así que a miña nai colleu a alta do embarazo, eu estaba diante da caixa. Poñía o berce na caixa, entón claro, iba atendendo a xente, eu estaba xa ali de bebé, a xente collíame, iba a facer a compra, no brazo, e, bueno, era así un poquinho a tensión da tenda. E dende pequeno, pois claro, fui criando entre casa dos meus avós, entre a miña casa, e sobre todo tamén moitas horas na tenda, porque, bueno, conciliar é difícil, daquela, sobre todo, a día de hoxe, cada vez imos poñendo, por sorte, vanse poñendo máis servicios para as familias, pero daquela conciliar era moi difícil, e efectivamente, bueno, pois miña nai a maneira que tiña que conciliar, e sorte que era autónoma, era, bueno, pois téndome moitas veces na tenda, non? Facía os deberes na tenda, e ao final, o que dixías, non, desa vocación, pois tamén xurde de ver a realidade, ou polo menos a realidade que ti ves, que é ver a moita xente, ver a moitos veciños, ver a moitas situacións, escoitar moitas circunstancias, e crecer non só vendo as rúas e non só vendo xente da tua idade, eu crecín con xente de todas as idades, e escoitando, bueno, pois de todo. Entón, claro, cando vas vendo eso, e además a nosa xeración, somos a xeración da crisis, somos a xeración da crisis mundial, de non hai que aforrar, bueno, hai que privarse e tal, entón, claro, a política vías que tiña unha utilidade, ou polo menos que tiña unhas consecuencias. Entón eu penso que aí, desas dúas cousas, como que me ven esa vocación, non? De vivir e ver un mundo sin esperanza na crisis, mais eu sempre fui un rapaz que lle gustaba moito ler e gustaba moito ver o que pasaba no mundo e prestaba moita atención. Entón, claro, ver esa crisis mundial, e ver na xente tamén esa tristeza, non sei se vos acordades, pero sobre todo no 2002 e 2003, cando tiñamos 13, 14 anos, 12, bueno, depende. Bueno, pois claro, vías a xente así como moi seria, non? Sí, eu acordome de polo entroido e polas casas e demais, e ver ese cambio de aquí non hai, tipo, xa non hai. Claro. E entón, claro, esa cosa son cosas que marcan. Entón, bueno, eu penso que me ven un pouco a vocación política. Despois, claro, a medida que vas crecendo, pois vas formando a túa maneira de ver o mundo, de como o entendes. E bueno, acabei pois pensando que pensade eso, non? Que Galicia é un país como outro calquera e que temos todo o dereito do mundo a mirar para que as cousas funcionen ben. Cousas, e ademais ver cousas que non teñen sentido, non? Como que as costas de Galicia se administran desde Madrid. Quer dicir, non sei, eu penso que Madrid non entende moito do mar galego, pero ademais que non ten nada que ver con outras costas, non? Temos ao final nunha comunidade autónoma temos prácticamente a metade de bueno, en fin. Entón, son cousas que
si non tomas partido, ou que a mí me daba a sensación de non tomar partido, que tampouco estaba justo, non? Que tiña que botar unha man ou colaborar de unha maneira, e, bueno, as cousas levaronme hasta aquí. Yo desde pequeno estaba na tenda escoitando historias, escoitando historias de todas as edades. Que foi o que che motivou a ser o día de hoxe? Que, joder, isto no noso consello non me gusta, e se algún día estou no poder, quero cambiar isto. Eu penso que non foi nada en concreto, eu penso que foi un cúmulo de... Ou que che gostou tamén. Sí, non, eu penso que foi un cúmulo de moitas cousas. Realmente, sempre fui un namorado do meu concello, pero claro, cando empezas a ter intereses políticos, ao mellor non pensas nada en concreto, non? Pensas en xeral no benestar da xente. E é certo que ao mellor moita xente en xeral que non está implicada en política di, joder, é unha frase pois como moi queda bien. De políticos. Moi de políticos. Pero que ao final é verdade, quer dicir, podemos estar aquí unha hora falando de servizos sociais, falando do sistema de recollida do lixo, do tratamento, da contaminación, hai 20.000 temas, porque a política ao final é o que ten. É unha ferramenta para literalmente tratar todo o que comprende a vida diaria da xente, incluso as relacións amorosas, que tamén é política. É que todo é política, por moito que non nos guste, por moito que a xente este enfadada, e eu entendo, porque hai moitos políticos moi malos, eu, dende logo, non serei o mellor, pero aspiro a non fastidiar a vida da xente, aspiro a mellorala. Entón, claro, tendo esa imaxe, eu entendo que moita xente pois directamente lle bota a culpa a política como concepto, pero que a política é o que facemos, é a nosa vida. A política é a maneira na que decidimos como vivir. Sí, eu este ano na carreira aprendín que política é todo. A política é estar aquí falando e compartir contigo incluso cotilleos e política. Sí, totalmente. Sí que é. Polo ser un político que flipas. Pois seguramente se máis político do que pensas. Seguramente. E iso é así, a xente fai política sin darse de conta. A xente fai política sin darse de conta e é importante moitas veces pararse a pensar e dizer, joder, que vida quero para min, pero non só para min. Realmente eu... Que nos rodea. Claro, é que vivimos unha frase así moi de Twitter, moi de coña, pero que é a realidade, vivimos nunha sociedade, entón temos que aprender a vivir cos demais e, sobre todo, non pensar só nós, non? Porque, ademais, iso é algo, por exemplo, pasa moito na política local, efectivamente, porque ao final vemos o que temos na porta da casa, e un bache aí na porta da miña casa, e non me importa o que se faga o concello, xa podemos gastar 100.000 euros en ter unha escola infantil, como facemos, por exemplo, para que as familias poidan conciliar. Pero o que falaba ao principio, pero o bache sácame. O bache é no que sacas, non? Pero... Solo veo que es. Claro, entón hai moitas cousas moi importantes. Eu non digo que non dé rabia o que tes ti na porta, que é importante, non digo que non, pero que digo que hai que pensar, que hai que ir máis alá e ver realmente como podemos mellorar as cousas. E eu penso que é algo moi bonito. É estresante, requiere moito tempo, pero no día a día, a xente que non se quere implicar, evidentemente, ata o nivel, por exemplo, no que estou eu, ou incluso máis alá, pois hai moitas cousas que se poden facer e empezando simplemente por ler e informar, escoitarse un pouquiño de todos lados para realmente tomar partido e tomar unha decisión, non? Como todo. Se estamos horas vendo que camiseta me vou comprar, porque me vai sentar mellor ou peor, porque non botar un pouquiño de horas tamén a que me ofrecen ou que propostas teñen cada opción. Como foi ese percorrido ata o día de hoxe? Que, bueno, desde que empezaste no mundo da política hasta ahora, que obstáculo crees ti que foi o máis grande? Pois mira, eu, a verdade que son precoz, eu non digo que non. Pero tamén é certo que, claro, eu tiña claro unha cousa, o meu traballo, a miña profesión é informática, a miña paixón é a informática, e a min gusta moito. Ahora mesmo estou de excedencia porque, evidentemente, cando te dedicas a tempo completo a algo, necesitas as horas e tal. Pero, bueno, eu empecé, efectivamente, pues, ca miña carreira profesional e todo iso, pero xa cando era adolescente, cando estaba na ESO, pues xa tiña ganas de facer cousas, entón xa me metía en movidas como consello escolar, xa intentaba participar, animar os alumnos, cando, sobre todo nunha época onde se estaba intentando aprobar a LOMCE, non sei se vos acordades das reválidas, e todo o que supoñía aqueles plans de educación do Partido Popular, que a mí me parecían lesivos, efectivamente, para os estudantes, pois empecé a organizar, por exemplo,
buses para as manifestacións, cousas Ajá. sinxelas Sí. que me parecía que sonaban e efectivamente, bueno, pues conseguimos encher coa axuda de compañeiras do instituto, pues conseguimos encher varios buses para varias manifestacións e, bueno, pues fomos, pues por exemplo, cando entrei no Consello Escolar empezamos a facer campañas de concienciación contra a violencia de xénero, dende o alumnado, claro, Sí. porque realmente o normal, e penso que non debería de ser, pero o normal é que partan ao mellor ou dun goberno que vai dando órdenes hasta o Sí. profesorado ou incluso da dirección do centro ou no mellor dos casos dos pais. Sí, pero o común non é que sea o No. alumnado. Entón, claro, aí o alumnado, bueno, pois fixemos aí un grupo de xente e empezamos a traballar nos recreos, en tempo libre, evidentemente. Xa apuntamos maneiras logo. Sí, sí, traballar horas sempre foi o meu. Horas extras. Entón, bueno, empezamos a facer así campañas chulas, pois como dicía, contra a violencia de xénero, contra a LGBTfobia, para normalizar o amor, o cariño e as relacións entre persoas que se queren, que é o máis normal do mundo e por algún motivo, pois, ata o día de hoxe aínda hai xente que non o ve así. E a facer esas campañas. E evidentemente, bueno, unha vez que está no Consello Escolar, pois podíamos dicir, pois o colexio paga, o instituto paga os carteles e tal, nos podemos o traballo, facíamos o diseño, ademais eu estudei bacharelato no Virxe do Mar, entón ali había unha formación de audiovisuais, entón involucrábamos tamén a ese curso para que fixeran fotos, para que fixeran os diseños e tal. Bueno, estaba guai. Entón, pouquinho a pouco. Eu, por exemplo, con Silvia, que falábamos antes do podcast que fixemos tamén, que tamén fixéramos un podcast, estaba nas clases de Carmela, na Casa da Cultura, Na Casa de Cultura. e estábamos ela máis eu, e máis Alba Caro da Sí. Ponte. Bueno, tamén co apoio que é moi importante de maiores, como Carmela, que nos animou, non? Que veu que tiñamos esas inquedanzas, e nos apoiou para facer un vídeo no 2015 sobre as eleccións municipais. No 2015 houve eleccións municipais, fixemos un debate xa era un pouco ambicioso para rapaces de 15 anos, pero fomos gravando unha entrevista a todos os candidatos. E fixemos como un mini documental de media hora, bueno, ou case 45 minutos, que era unha entrevista cas mesmas preguntas a todos os candidatos e iba cada pregunta, pois respondía primeiro un, outro. Entón podía a xente comparar directamente e ver que... Sí, porque había algunhas respostas diferentes, obviamente. Claro. E estaba, sí, claro, o seu. Sí, o seu proxecto, entón dámoslle unha oportunidade a mellor a xente de ver diferentes oportunidades. E así tamén, pois eso foi unha maneira tamén de chegarme á política. E eso eu diría que foi o meu primeiro contacto ca política. De feito, bueno, unha anécdota graciosa que eu creo que vos la conto en primicia. Sí, eu penso que vos la conto en primicia. Crespo, cando estábamos subindo as escaleras do Concello para gravar a entrevista, pois chegounos a dicir que seguramente algún día estivéramos dentro do Concello. Sí, foi unha cousa bastante curiosa, a verdad. Bueno, unha anécdota que se me acaba de acordar agora. Entón, bueno, pois eu penso que foi o meu primeiro contacto ca política. Despois, claro, cando xa formei as miñas ideas, eu penso que eso tivo moita influencia, porque fun a varios mítines de distintos partidos, tamén fun a mítin do PP, fun a mítin para aprender, que eu penso que é o máis sano. Ainda a día de hoxe iría se non fora sospeitoso. Pero bueno, sí que vexo moito, sí que vexo os vídeos dos outros partidos, eu penso que é o máis sano e normal. Analizas e ves, claro. Sempre para aprender. Claro, eu penso que fago porque me apaixou, sí. pero bueno, eu penso que é o normal, non? Intentar informarte. Cando xa formei as miñas ideas, pois xa tiña claro que o Bloque era o único partido que defendía os intereses da clase traballadora, ou, bueno, baixo o meu punto de vista, evidentemente, que defendía os intereses da clase traballadora e de Galicia. Entón, pois foi onde me fun achegando e onde entrei a militar xa en Galiza Nova, que son as Xuventudes, xa con 16 anos. Que guai. Sí, a formar parte, bueno, ir a reunións, falar, compartir ideas, ver todos estes problemas, ademais que houve na ría, e pouco a pouco, pois, fun achegando a política local. Non, digamos que partín da política local e acabei na política local, pero a min interésame todo. Xa, hai moito máis. Sí, hai moitísimo, porque ao final a política local
a día a xente é no que máis pensa, non? Ou no que máis Sí. ao mellor pode recriminar, ou moita xente, porque é o que está cerca. Claro, é o que estás. Claro, e de Aí. feito, eso é unha parte moi boa da política local, porque ti tratas directamente cos veciños, cousa que non pasa tanto mellor con outros estratos da política. Pero tamén é difícil porque tamén é a administración máis pobre. Entón, claro, Xa. tes unha demanda moi grande de moitas cousas que tes que atender, pero os recursos non os tes. Xa, Ou non os tes todos os que necesitarías ao mellor para claro. facer todo o bo que quererías facer. Mm. Como é ese trato cos cidadáns? Tes, haberá de todo, pero o normal, como é? A ver, o normal é moi bo. É dicir, hai de todo, evidentemente. Pero como en todos lados, non é unha cousa exclusiva da política, calquera traballo de cara ao público, ao mellor aí non sabe algo tamén, pero non hai. Pode ser, sí. Pode ser. Calquera, situación que che leva a estar 8, 10, 12 ou 24 horas neste caso de cara ao público, pois implica escoitar a mellor cousas que non che gustan, ou escoitar cousas que dis ti, pero como pode ser isto se non é así? Pero non tes tampouco ferramentas sempre para dar ou para explicalo todo, porque é difícil. Pero, bueno, eu penso que en xeral é moi gratificante. Para min o máis gratificante é o trato coa veciñanza. O máis fastidiado mellor é xestionar todas as cousas detrás e toda a burocracia absurda que hai no sistema público ou privado. No sistema privado tamén hai moita burocracia en xeral. A burocracia en xeral é moi engorrosa, pero, bueno, eu penso que o máis gratificante é o trato cos veciños, non? Non porque che dean as gracias ou non, simplemente por ver unha situación que hai un problema e intentar botar unha man nos casos, na maior parte dos casos, ou nos casos nos que consigues realmente solucionar ese problema ou dar unha mellora, pois esa gratificación de ver as cousas ben feitas. Sí. Eu o que te quería preguntar, que foi unhas cousas que tiña claro cando decidimos que ibas vir, era o tema das críticas, pois o que estamos falando agora, porque, bueno, hai xente que lle gustas, outra que non, e como todo, pero, claro, como levas as críticas? E ti non tanto, que igual ti podes pasar ou podes deixalo para un lado, pero sobre todo a familia, como leva tamén? A ver, eu en xeral levo moi ben, en xeral. Hai de todo, hai de porque, todo. Algunhas que claro, sí. a ver, non é o mesmo que che dixan, eres un parvo, a que che, bueno, dixan cousas que non vou dicir, porque teño lido moitas cousas, ou teño escoitado moitas cousas que non se poden dicir en público, non? Pero, bueno, en xeral, chega un momento no que aprendes a que tens que quedarte non coa forma, sino a mellor co sentimento, non? E eu quedo con ese sentimento, incluso ainda que sexan cas peores formas, pero eu, evidentemente, o normal, e eu penso que o civilizado é falar as cousas con indignación, con enfado, si existe, que non sempre, por sorte non é a maior parte dos casos. É certo que esa indignación, en xeral, non só na política, suele ser o que queda. Por exemplo, un negocio que ten pois o TripAdvisor ou en Maps as revisións, a xente que está cabreada é a máis propicia a facer un comentario. Sí. Sí. A xente que está contenta a maior parte das veces pois non cale, e é unha maioría silenciosa ao mellor. Claro. Pero, bueno, eu aprendo a quedarme co sentimento e a maior parte das veces pois non. Hai algunhas cousas que comezan a ser delictivas, non? Porque que che acusen de delitos moi graves sin probas ou incluso alegando unhas probas que non existen, pois claro, é algo moi serio. É dicir, e iso xa non é unha crítica, iso xa é algo, pois é acusar en van, é como que che acuse a ti, pois non sei, de matar a alguén. Quero dicir, non é ese grado ao mellor, pero sí, algo grave pero algo que a min, por exemplo, non saben que fixestes. claro, para min pode ser moi grave que me digas eso. Claro. Pero, bueno, eu en xeral levo moi ben. Eu escoito, chega un momento, eu desconecto e listo, porque non se pode tampouco. É que Sí. todo o bo que fagas ou malo vai caer sobre ti. E, sobre todo, incluso o bo, porque, ainda que estea ben, fixo ben isto, pero non tan ben. E é normal, a ver, cando ti estás gobernando, gobernas para a xente que che vota, para a xente que non che vote e para a xente que non vota en xeral. Gobernas para todos os veciños. Outros ten 6.100 habitantes. Estar a gusto de 6.100
Eu diría que é prácticamente imposible, por non dicir imposible. Pero, claro, moitas veces tes dúas opcións como político. Ou ben chegas e fas moi pouquiño para intentar non enfadar moito a xente que antes non falaba, ou intentar realmente facer as cousas que ti pensas que están ben o mellor posible, aínda que haxa críticas. E eu penso, ao mellor equivoco, me podo me equivocar, pero eu penso que é mellor facer as cousas o mellor posible, porque ao mellor ao principio hai críticas, pero co paso do tempo a xente acaba che dando a razón. Claro. Sí, totalmente. Moitas veces hai decisións e é certo, sobre todo que hai moitas cousas que che quitan tempo no día a día, non? De xestión. E sobre todo ti entras con un obxectivo, pero para chegar a ese obxectivo hai unha de obstáculos e debates. Entón, claro, realmente tens que tomar moitas decisións, porque ti fas un programa de goberno ou ti tes uns obxectivos, pero ti antes de tomar esas decisións tens que tomar centos e centos e centos de outras decisións. E esas decisións ao mellor non son fáciles de explicar. E iso, claro, ao mellor desanima un pouco, moitas veces, pero eu penso que hai que ás veces ser valiente, sin ser inconsciente a poder ser, pero ser valiente a tomar algunhas decisións para intentar mellorar as cousas. Sí. Vale. Nada, eu queria te preguntar, dentro deste grupo de traballo que tes, que tal cos compañeiros, si crees que hai unha diferencia polo tema de edad, porque ao final ti estás na política, eres moi novo en comparación, bueno, cos demais compañeiros, si crees que por esa razón, por ser tan novo, hai algunha maneira diferente de pensar, Ou incluso o trato. ou os tratos, A ver, eu penso que o trato é correcto, non correctísimo. Eu penso que hai bo ambiente no grupo de goberno, de todas as forzas, que formamos parte do goberno de Outes. Penso que hai moi bo trato. E non penso, sinceramente, neste caso en concreto, que a miña idade inflúa o máis mínimo. Pode haber algún momento, ao mellor, onde sí que notas algunhas cousas, evidentemente, temos, pero como en todo na vida, pero dende o momento no que ti demostras a túa capacidade e no que ti demostras, bueno, que te tomas as cousas en serio, a xente tómache en serio. É certo que para que a xente che tome en serio tens que demostrar o triple ou 5 veces máis do que unha persoa mellor de idade máis avanzada, porque evidentemente a política, pois por desgracia, eu penso que é algo moi positivo que esa xente xoven na política, pero por desgracia non é tan habitual ver a xente xoven, ademais en postos de responsabilidade. E é algo que, polo menos de momento, eu penso que é positivo. Ou a min dame a sensación que é positivo porque xa non na miña área, senón que en xeral no goberno, pois sempre hai unha voz que realmente pues, representa unha parte da ciudadanía que normalmente non se sinte representada en xeral polas administracións, non? Pero non, eu penso que hai moi bo ambiente, que hai moi bo entendemento dentro do grupo de goberno. Na política en xeral, ou na vida en xeral, sí. De feito, por exemplo, na campaña electoral era o que máis escoitaba. É dicir, eu iba polas portas falando cos veciños, bueno, ahora son Anxo, preséntome a alcaldía, isto é o que propoñemos, deixo vos aquí información tal, e o que me preguntaba moitísima xente, non digo xa o 50%, pero o mellor 50%, o mellor un pouco máis. Pois era, e logo ti non és moi novo para andar nestas cousas. E eso foi, é certo que incluso falei cos meus compañeros de partido, non? Temos falado en varias reunións, pois bueno, era unha das cousas ao mellor que nos frenou un pouquinho, non? E fai desanímache tamén, non? Non me desanima, eu penso que ainda me dá máis ánimo, porque temos que decir, porque a idade pode ser un impedimento, non debería ser un impedimento. E que de feito, as cousas que me dan frustración son as que máis me motivan en política. Non, é así, porque son as cousas, ao final ti en política entras, ou eu polo menos entrei en política para intentar arreglar as cousas que eu penso que están mal. Podo non coincidir cos demais, e é o normal. Pero claro, eu penso que ese tipo de cousas ainda me motivaba. Eu eu penso que ser xoven é unha cousa moi positiva, porque teño enerxías, porque tal, porque vexo o Concello de outra maneira distinta e ademais, eu sempre dicía, e sigo dicindo, é dicir, ao final a política volveuse algo moi personalista e eu penso que non debemos personalizar tanto. É dicir, eu son unha parte máis, unha engranaxe máis, neste caso, levo as miñas áreas, son tenente alcalde, o alcalde, evidentemente, é o posto da maior responsabilidade, pero detrás nosa hai
un Sí, grupo claro. de concelleiros e detrás dos concelleiros hai os partidos hai diferentes partidos con xente, con cidadáns que participan tamén en política de outra maneira que intentan botar unha man. E é un grupo, non? É un grupo de xente, sempre é un grupo de xente, solo ou Xa, non fai claro, nada. no. Ou fai moi pouco, Xa. Sí. e canta máis xente, moitas veces mellor. Crees que, claro, esta edad, ao final, ti tes unha cercanía tamén con moita parte do pobo. Crees, o sea, notas ese feedback pola xente ao redor da tua idade? Sí, claro, o que pasa que Outes, bueno, igual que moitísimos concellos, o caso de Outes é máis sangrante, non? Pero é certo que a xuventude de certa idade está ausente en gran parte do ano do concello. Entón é moi Sí, complicado é verdad. Sí, de Eso é algunhas verdad. idades, como non sexa por internet ao mellor, claro. pois recibir ese feedback ou mellor nunha festa ou en espazos Xa, así máis distendidos, sí. non? Pero bueno, sí que o noto, sí que o noto. E noto de todas as idades, que ao final Xa, o que vos dicía antes de estar de cara ao público dende pequeno, bueno, pois a xente de todas as idades pois tamén sí, conoce moita xente, evidentemente, claro. xa de antes da política, agora evidentemente cada día máis, pero bueno, vou escutando, eu todo o mundo que me pare intento escutar sempre que teño tempo, que intento, aínda que non teña tempo, intento facer tempo sempre para escoitar a todo o mundo e a min é algo que me gusta, que a xente me pare, que me fale, que me dé a súa opinión, a súa proposta, bueno, ou incluso preguntar, porque o que dicía desde as críticas, moitas veces as críticas, e incluso fálase dos bulos, non? Fálase moito das fake news e todas estas cousas, fálase a un nivel global, porque a nivel local tamén pasa, quer decir, a Xa. xente, houve un momento no que se dicía que Outes iba a ter 4 alcaldes. Outes, mima, ahora sobran os alcaldes, imos ter un montón de alcaldes, 4 alcaldes, os 3 alcaldes, ou algo así. Cada un dixía un número distinto, Sí, sí, bueno, é unha cousa, era, Eso e é verdade, xa. ainda o escoito, Sí. ainda o escoito, non? Non, Outes ten un alcalde, ten un tenente alcalde e ten concelleiros como tivo toda a vida, toda a vida, dende Don Gonzalo ata Crespo e a todos os, é dicir, todos os gobernos que é como funciona o sistema, é dicir, non ten nada distinto. Pero bulos existen a todos os niveis, non? Entón a mí tamén me gusta que me pregunten, non? Lín isto por aquí, ou escoitei isto por aquí, É é verdade. certo, é certo. Despois que verás, non. Sí. As conclusións sacas cada quen, pero eu, polo menos, gústame que se me pregunte para poder dar a información que eu teño, Claro. que ao mellor non sempre teño todo. Xa. Moitas veces non a teño toda. Porque é imposible estar a todo, non? Mm. Pero polo menos dar información e que a xente teña información, que é algo que a mí me preocupa moito e é algo que a mellor a xente xa non lle dá moita importancia, pero a min gusta moito a comunicación e tamén penso que neste ano que levo, unha das áreas que levo a comunicación, eu penso que o Concello mellorou moito a comunicación, intentamos, é difícil moitas veces, hai moitas cousas que non se dan comunicado porque unha cousa é facela, xa costa moito traballo, pero comunicala despois Claro. tamén leva moito traballo, non? Entón, bueno, en xeral intentamos mellorar a transparencia, creáronse redes para a xuventude, pensando na xuventude en Instagram, por exemplo, que antes o Concello non tiña, fixose unha aplicación para que a xente teña acceso directo, que non teña que depender de Facebook, de Instagram ou de outras redes sociais, que poda ter esa fonte de información. Intentamos sacar tamén información impresa para a xente maior que non teña acceso ás redes, mandaros o ano pasado, por exemplo, os catálogos de actividades, o calendario cultural e deportivo do Concello ás casas, que xa facía anos que non se facía. Bueno, moitas cousas deste estilo que son importantes, porque ao final de pouco vale que fagas cousas se a xente non sabe Claro, eso sí que é verdad. faz. E ademais, o problema é iso, que ao final non hai igualdade de oportunidades se a xente non sabe que hai eso aí. Se non lle chega a maior parte da xente esa información, non? Claro. Se o Concello, claro, ademais que hai moitas cousas que non se saben. Falaba antes da conciliación, por poñer un exemplo, manter a escola infantil municipal son máis de 100.000 euros ao ano. A Xunta di que a Xunta pon gratis as escolas infantiles, pero que pasa? Que as privadas págalle todos os gastos dos cativos e as públicas págalle un precio irrisorio porque se supón que sería como lle cobraría o Concello en base á renda, pero iso non ten ningún sentido. Dicir, ao final, obrígasenos a poñer un servizo gratuito, que está ben que sexa gratuito, nós queremos que sexa gratuito, pero a Xunta só aporta un 30% con suerte do que costa manter ese servicio. E ao final, o que vai aí non vai noutras cousas, como sempre. Claro. Sí.
E aí, bueno, aí poderemos entrar nun tema que ofrecemos moi tempo. Bueno, sí, dale. Anxo, que foi o que mellorou Outes desde que entrastedes no poder? A ver, eu penso que aínda é un pouco cedo para sacar conclusións, porque, por desgracia, a burocracia, sobre todo a administración pública, é lenta. E leva tempo facer os cambios que un quere. Eu acabo de comentar unha das cousas que para min son moi importantes e espero seguir mellorando en todos os ámbitos, pero, en xeral, a comunicación eu penso que é unha parte moi importante de calquera goberno por transparencia, simplemente por unha cuestión de transparencia. Os cidadáns teñen dereito a saber que fai o seu goberno. Os cidadáns pagan uns impostos que son de obrigado pagamento e, polo tanto, os gobernos pois, temos que facer un esforzo o máis grande posible, non sempre se pode, pero de dar toda a información que temos ao noso dispor. E a día de hoxe faise ese esforzo. E ainda se vai facer máis. Estamos agora traballando nos últimos toques da nova página web, dende onde se van a poder consultar moita máis información, claro, porque ao final a aplicación é algo moi lixeiro para ver por riba as cousas, as redes sociais tamén é algo moi breve, pero na página web vimos a ter a oportunidade de colgar os proxectos de obras, por exemplo, para que a xente consulte, de poder ver en que se gastaron os cartos fai 2 anos. A mellor interesa a mí como veciño, que era, é algo que non pasaba, non? Pois ese tipo de cousas, non? Esa accesibilidade. Pois non é mesmo publicar cousas que sexan accesibles. Porque ahora, a mellor non sabedes, seguramente non saibades. Se queredes ver, a mellor está no Concello de Porto do Son en Noia, noutro concello. Están facendo unha obra non sei onde. E que van a facer? Vos saberíades como ver o proxecto, como ver... Eu entraría na súa conta de Instagram a ver se teñen algo. A ver se teñen algo, claro. Se non... Na maior parte de obras, por exemplo, suelen estar publicadas na plataforma de contratación do Estado. É unha plataforma única, moi pouco desfasada, pero se sabes onde clicar, podes acceder a moita información. Canto costa, o que se vai facer, tal. Pero hai que saber buscar. Sí. Entón, ese é o tema. Hai que facer información accesible, é algo moi importante. Pero, pois, noutras cousas, pois, tamén penso que melloramos, non? Na área, por exemplo, que eu levo, en cultura estamos traballando moito para que as contas pois dean para máis, intentar chegar a máis e a chegar a máis gustos, non? Penso que o Concello ten que ofrecer o que non ofrece a sociedade en xeral, o que non ofrecen, por exemplo, as comisións, pois intentar ofrecelo dentro do Concello e despois ofrecer cultura de calidade para toda a cidadanía. E iso é algo que leva tempo e que se vai ir vendo ao longo dos anos, non? Este ano, ademais, imos de ter un forte, en xeral, como goberno, un ano de investimentos grande, con moitísimas obras en marcha e máis que van a empezar agora dentro de pouco, unha polémica, por exemplo, que está agora en marcha é a Praza do Concello. É unha obra, por exemplo, ambiciosa, non? Que o que pretende é darlle vida de novo ao corazón da vila urbana. Pero ao mesmo tempo tamén estamos facendo actuacións en Banzas, vanse facer en Outes, vaise facer en Braño, en aldeas, en lugares tamén para mellorar as condicións dos núcleos rurais e das poboacións. Vanse arreglar rúas urbanas, por exemplo, do Doutor Esperante, vamos a facer a segunda fase da Rúa da Capela, conseguimos un convenio coa Deputación para arreglar a Rúa da Vila, está agora para empezar o gallá dentro de pouco as obras de arranxo do campo de fútbol con máis de 200.000 euros de investimento, quer dizer, estamos conseguindo bastantes cousas. A mí incluso me costa agora dicirvos todo o que estamos facendo, porque son moitas cousas, pero eu penso que efectivamente a miña sensación é que estamos indo no bo camiño. O que pasa é, claro, todo isto que estou dicindo aínda non se ve. Claro. Ou vese unha parte que pequena de todo o que estamos traballando, non? Eu penso que ao longo destes anos, o mandato ten 4 anos, bueno, pois espero que se vaya vendo todo con máis calma. Eu, en concreto, por exemplo, por poñer un exemplo, estou moi orgulloso de como saiu, por exemplo, Pampallín este ano. Tivemos unha volta atrevida, incluso un pouco inconsciente, do Pampallín, non? A idea e o proxecto era convertilo nun festival. E a idea é que ao longo dos anos pois vaya gañando relevancia e vaya convertíndose no festival de arranque. Sí, porque eu sí que noto que o Pampallín era super conocido, non vou dicir internacional, non, pero en outros concellos sempre se conocía o Pampallín.
Era moi conocido, tanto pola tradición da fogueira, todo tal, pero sí que notei que estes últimos anos como que decaía un pouco. Baixo. Mm, E este ano sí que foi un punto moi fuerte E veu, todo o que se veu moita fixo. xente, o malo Uf. foi a chuvia, facía un frío, chuvia, pero Bueno, a bueno, xente importoulle ese cero, non o podes sí. controlar, pero eu creo que polo resto, Iso pero foi o que máis rabia me deu, é pero que bueno, nunca choveu no Papallín, nunca. bueno, sí que Facía anos que non. facía moitos anos que non chovía, Sí. pero sí que iso deu moita rabia, Pero bueno, a xente que quere festa vai porque sei de moita xente que non veu polo chuvia, moita, claro, Sí. é porque que mo dixeron, e porque había moita xente que me dixera que iba a vir e despois non vin, dixo, non veu pola ademais chuvia. choveu toda a noite, acórdome de Sí. estar vendo os derrapas Pero e a non pesar, podía. claro, é que a pesar da choiva non se collía. De feito, estaba a Sí. carpa completa, había xente fora da carpa, e bueno, eu para mí foi un orgullo, e sobre todo a parte, é dicir, a parte de convertirlo nun festival musical, música actual de calidade, Sí. con nomes, eu penso que moi potentes, foi Sí, un sí, esforzo grande, pero ao mesmo tempo de recuperar a tradición e intentar atraer a tradición á xuventude. É que ademais, algo que tamén agora está moi presente, que cada vez está medrando máis, é a música en gallego. Mm, O sea, para mí foi ver a Mondra ali, ver a Derrapans, buah, para mí foi increíble. Cando vi Mondra no cartel, eu morrín ali xa, o sea, foi Claro. como, vaya cartelón. que ben. Sí, Que sí, ben. sí, sí, sí. No, eu, xa che digo, é un exemplo, non? Hai moitas cousas isto o que pasa é que é un proxecto cultural e moita xente dirá, bueno, a cultura é unha festa ou tal, pero iso pon a Bueno, outros, el pon a tamén. outros, claro, iso pon a outros na portada, non? Pon a outros no mapa. E iso significa que a xente nos coñece. Significa que a xente se interesa por saber que pasa en Outes. Sí. Significa que hai xente que se chega a posta a Outes a ver que hai en Outes. E dar unha imaxe de concello que ten vida, que ten puxanza. Unha imaxe dun concello que unha vez te chegas a un concello fermosísimo, que está moi ben conectado Sí. e que é un sitio bo para vivir. É que hai de todo. Eso eu penso que é unha cousa importante, non? Sí. Falamos de cultura, como falamos de turismo, como falamos Sí, de sí. apoio ao comercio, non? Eu penso que ademais Outes está vivindo un momento moi bo, dende que temos unha sede de desenvolvemento local, que é un traballador municipal que asesora as empresas e que asesora aos novos emprendedores, bueno, pois está habendo pois moitas novas empresas, moitos autónomos, moitos emprendedores que se están animando a abrir o seu negocio e iso eu penso que é unha das partes máis satisfactorias destes anos, non? E deste último ano de goberno, eu penso que é algo moi positivo, non? Ver que de repente Outes non é que sexa un pueblo fantasma, non é que esteamos baixando 100 habitantes ao ano e perdendo población e índosenos por todos lados, sino que de repente non marcha tanta xente. Sí. De feito, nos últimos anos estabilizouse a población e ver que hai oportunidades ou deixarlle ver a xente que ten oportunidades, que o intente. Porque o problema é que antes a xente en Outes marchaba porque non vía ninguna oportunidade. E ainda así é difícil, porque o Concello non ten todas as ferramentas. Agora imos poñer en disposición dentro de pouco a primeira vivenda pública do Concello. É unha obra que se fixo fai un ano. Vamos a poñer agora a ordenanza, que é a norma que regulará como se ponga en aluguer público, pero é unha, é dicir, é unha axuda, a idea tamén, pois, por exemplo, potenciar a xuventude para que se emancipe, para que poida ter unha oportunidade máis fácil para emanciparse, pero claro, temos un problema en Outes, que se fala das cidades, pero no rural tamén pasa, que non hai vivendas para alugar. Non hai un sitio onde formar unha familia ou directamente sair da casa dos pais e ir a vivir só. Sí. Que é un dereito. É que é un dereito. Ter unha vivenda propia é un dereito. O problema é que non hai esa facilidade. O Concello non ten capacidade orzamentaria para facer, ojalá tiver, pero non ten unha capacidade orzamentaria para facer un edificio de vivendas. O mellor poñer nun ano a 20 vivendas a disposición. O gallá. Sería un dos meus soños, non políticos, pero non ten. A Xunta, que ten ademais a competencia, nós tampouco temos a competencia, pois tampouco está poñendo esas ferramentas. E é algo moi necesario, non? E ao final, bueno, pois son cosas que hai que ir traballando e nós, dentro das capacidades que ten o Concello, dentro das capacidades económicas das que dispomos, pois intentamos tamén poñer esas pedras adiante e ir pouco a pouco facendo. Anxo, volvendo un poquinho ao tema festeiro, isto interesanos a todos, además somos chavales. Eu creo que o Pampallín sí que tuvo unha nota aceptable, pero bueno, as últimas festas de xullo, desde o meu punto de vista, e falo en nombre un poquinho dos chavales da Serra, creo que foron un poquinho baixas, Sí, floxas. un pouco máis baixas, sí. Por que?
por que pasou eso? A ver, o Pampallín está pensado para a xuventude. Entón, claro, as festas do verán da Serra temos que pensar un pouco máis para todos os públicos. Sobre todo tamén para mediana idade, xente maior e que todo o mundo se sinta incluído, non? Claro, nas festas do verán eu penso que os grupos de idade de máis de 30 anos sí que se viron ao mellor máis satisfeitos. Eu penso que foron as festas en xeral moi boas, non? De feito, tivemos un concerto que para mí foi do mellor das festas, máis alá das orquestas, máis alá de outras cousas, ter a Marián estrenar ali un concerto do seu novo álbum, que ademais Sí, escutei hai un fai par de pouco semanas. o programa e gustou moito. Bueno, pois ter unha artistaza local en primeira plana nas festas, pois era unha cousa que me facía como concelleiro moita ilusión, non? Pero, bueno, eu entendo, é o que che dicía, é o que vos dicía antes, non? É moi difícil contentar a todo o mundo, Sí, claro que porque sí. vos dicísme isto porque tedes menos de 30 anos, pero unha persona de Claro. 70 ou 60 vai ao Pampallín e na maior parte dos casos non lle vai gustar, que hai Claro. xente que sí, que hai xente que sí, non? Pero bueno, ti tamén tes menos de 30 anos. Eu tamén teño menos de 30 tamén teño menos de 30 anos. No, a ver, pouco a pouco, pois sí, imos intentar meter tamén máis cousas de xuventude nas festas do verán, pero, bueno, era o primeiro ano, tampouco quería facer todos os cambios de golpe, é dicir, por exemplo, no tema, na área de festa, non? Pois o cambio gordo foi o Pampallín. Sí, Para o ano, Dios dirá. xa se verá, ao mellor hai algunha sorpresa, non vou dicir máis. Bueno, eso espero. Pero, bueno, pouco a pouco sí que se van ir notando noutras áreas, non? En cultura tamén hai outros cambios, xa se irán vendo tamén agora noticias ao respecto e tal. Quero dicir, non podemos facelo todo o primeiro ano. Sí. A miña idea este ano nas festas do verán era pois, un pouco continuista cos últimos anos, con algúns detalles. Introducimos este ano o Día do San Cosmeiro para reivindicar o San Cosmeiro de Outes, como que os veciños de Outes pois, tiveramos un día dicindo estamos aquí, temos o noso San Cosmeiro e isto tamén é a nosa tradición e non deixamos que isto caia no olvido, non? Bueno, pois ese tipo de cousas. E pouco a pouco pois iremos tamén metendo máis cousas para a chavalada tamén no verán. É que desde fora todo o mundo Pero, quere bueno, mandar. No, E pero eso é eu normal. tamén teño a miña idea e dixo, joder, en vez desto podíamos facer o outro, ou traer aquela orquesta, ou non sei que. E agora vou facer Pero unha bueno. pregunta. En vez de meter algo para a xuventude nas festas do verán, algo máis específico me refiero, que a min o problema é que me gusta todo, entón eso xa, pero en vez de meter algo nas festas do verán, non sería máis interesante recuperar o Amanecer, por exemplo? Sí, falámoslo fai pouco. Eu o Amanecer, teño 22 anos agora, collí nos últimos anos, era pequeno. Acordo un ano, que foi os últimos, a Factory estaba, que era top, e collina era moi rapaz. E sí que me gustaría eso. E cambiaría a festa da Serra por Amanecer. Ai, bueno. Pero eso... Sí, é que falamos fai pouco de, joder, que pena que se perdera o Amanecer tan... Pois o Amanecer, bueno, vamos traballar a nosa idea. De feito, no noso programa electoral, bueno, temos moitas cousas. Ti mete mano aí, Amanecer, atardecer, todo. Claro. 24 horas. Xa falamos de varias cousas de outras áreas, pero, por exemplo, en festas, pois levamos. Unha cousa era, efectivamente, o do Pampallín, eso iba no programa, e outra era recuperar o Amanecer como un festival para darlle tamén a oportunidade a grupos novos. Grupos emergentes, grupos de música nova, máis... Que están empezando tamén. Sí. Nos imos empezar ahora tamén a cantar. Es un grupo? Sí. No. Imos empezar a cantar. Bueno. É que eu por aquela época vivía en Broña. Sí. E acórdome que ese día xente de todos lados. O ano pasado estuve traballando fora non, pero estuve traballando, leso da Serra e dixeme, de onde eres? Da Serra, do Concello de Outes. O Amanecer, que non sei que, e acórdome que había moitísima xente, era moi bo ambiente, acórdome. Sí. Pero bueno, a mí sí que me gustaría. Hai moitos recordos, dende logo. Pasaban moitas cousas nunha noite. Eran moitas horas. Sí. Entón, vamos a intentar efectivamente ao longo destes anos recuperar o Amanecer. Hai que ver que den as contas, porque, as contas para que den é difícil, pero sobre todo agora que as cousas son moito máis caras, non? É que hai tamén que pensar que unha orquesta fai 5 ou 10 anos, ao mellor valíache 4.000 ou 5.000 euros menos. Unha. Por poñer un exemplo, falo de orquestas como podo falar de artistas en xeral, de grupos, hai grupos que fai 2 anos que cobran 500 euros, che cobran 6.000.
non, entón, bueno, eso hai que terlo en conta e os orzamentos non medraron tanto como Claro. medraron como en calquera casa. Sí, sí, Como en sí, sí, calquera, a inflación afectou a todos sí. e tamén lle afectou aos gobernos, porque ao final, Sí, sueldos son os mismos, pero os precios... efectivamente, e os ingresos son os mesmos, pero os Claro. precios non van máis que subir. Sí. Entón, bueno, vamos a intentar, por non decir nada máis. Que guai. Anxo, como ves ti o futuro na serra? Eu o futuro na serra vexo, de momento, moi positivo. Pero, bueno, tamén vexo a realidade. É dicir, hai cousas que se escapan a nosa capacidade en xeral, non como goberno, como veciños, que se escapan porque hai tendencias, bueno, cada un ten a súa vida e intenta resolver como pode. Claro, eu tamén vexo que moitos dos meus amigos, por exemplo, a día de hoxe, Xa, pasan o verán na serra con sorte, sí. ou no Sí. concello, ou en outras, pero no inverno moitas veces están fora, non? Entón, claro, un concello no que, como en todos lados, non se fixa población, ves algunhas cousas difíciles. De momento, é o que vos dicía antes, eu ahora mesmo penso que estamos nunha etapa ilusionante, porque hai moitos emprendedores, porque hai, bueno, pues moitos proxectos que axudan e que realmente outros agora ten unha presencia pública Sí. en xeral e cada vez o coñece máis xente e iso significa que tamén temos máis posibilidades de captar novos veciños e efectivamente E van vindo novos Hai xente veciños de fora agora na serra bastante. e notase, é algo que se nota, eu penso que é algo moi positivo, pero claro, isto é algo que hai que seguir traballando e que hai moitos factores, non? O que vos dicía, se o Concello tivera unha varilla máxica e o Gallá tivera para construir un edificio, por poñer un exemplo, de 30 vivendas, facer 30 vivendas públicas, pois poñer de repente a disposición 30 vivendas públicas para 30 novas familias ou 30 persoas jóvenes que poidan facer o seu proxecto de vida no Concello, pois sería unha cousa moi positiva, pero 30 é un número, pero non é a solución. É dicir, a solución pasa por tendencias. Agora, claro, estamos nunha burbulla inmobiliaria 2.0, donde todo o mundo está subindo os precios, donde aquí este ano vou subir 50 euros e ademais é algo que hasta que rebente, si os gobernos de arriba, que son os que teñen a capacidade de meter man e frenalo, non a meten, hasta que rebente non hai que na pare, porque a nivel local as competencias son moi limitadas. Claro, pois ti cobrando con sorte nunha xornada completa o salario mínimo ou un pouco máis do salario mínimo, pagar case a metade do teu salario nun aluguer ou máis, eso pois dificulta moitas cousas, non? Se te di, por que non hai, a xente nova non quere ter fillos? A resposta te a vos, non? Estou aforrando para comprar un pantalón. Efectivamente. Efectivamente. Eso son cousas No, hombre, é que é así. É así. Se que ao final son cousas nas que influe a política severamente Sí. e que se non votamos man e que non tomamos decisións primeiro os cidadáns, porque non todo pode vir de arriba. Eu, como vos dicía ao principio, non, eu empecé involucrándome. Agora estou nesta posición, mañán, mellor, estou outra vez de informático ou estou noutro sitio, o que sea. Pero, quero dicir, como cidadáns, temos que intentar tomar un mínimo de acción. E intentar, pois, ainda que sea simplemente informándose e votando, pero despois falando e dicindo, eu penso que isto é así. Facer un debate, falar con xente, falar cos veciños, incluso involucrándote en asociacións, en calquera cousa destas, para, por exemplo, hai asociacións de xente que vive de aluguer e que reivindica prezos xustos para poder acceder a veda, pois, por exemplo. E iso son cousas moi necesarias, que nos afectan no día a día. No día a día. Hai, bueno, comentamos que a xente xoven da serra ou marcha ou está pouco na serra, no Concello de Outes, pero, bueno, hai moita xuventude que tamén queda. Como ves a xuventude do Concello? Eu penso que marchaba máis antes do que marcha agora. Dame a sensación. Non sei se vos o vedes igual. Bueno, é que eu vexo agora, a actualidade. A xente Claro. que marcha antes non lle prestaba tanta atención. Claro, bueno, a ver, tamén estás nun momento mellor. Igual marcha un amigo e noto máis, Claro, igual marcha pero este... eu en xeral, polo que fun vendo de outras xeracións pasadas, porque ademais eu fixaba moito tamén na xeración do meu irmán, que é meu irmán maior, sí que penso que agora se queda algo máis a xente. Pero eu penso que
o máis importante é que haxa oportunidades de emprego. E aí, por exemplo, nós dentro do Bloque temos feito un montón de propostas nese sentido, xa non a nivel local, porque a nivel local é o que vos dicía, non? Na Xunta, sobre todo, para intentar fixar un pouco de industria e un pouco bueno, pues de iniciativas que poidan xerar emprego, non? A nivel local está moi próxima a aprobación definitiva do chan industrial para que se poidan abrir novos negocios de envergadura no noso concello, ter esa ferramenta, polo menos, estáse tramitando, que levaba 8 anos, nos últimos anos do goberno do PP, que non se fixara absolutamente nada, nem sequer se pidera un proxecto, pois pusose en marcha ese solo industrial e agora estamos a punto de aprobar esa fase. Despois queda aínda moita burocracia porque é das cousas máis burocráticas que hai, cuidado. Pero, por exemplo, temos feito propostas dentro do Bloque a Xunta para cousas tan sinxelas como, por exemplo, comprar a nave de Calvo, en Esteiro, e facer un envase en quilómetro cero dende os propios traballadores do mar para facer máis traballo. Aí poderías xerar máis postos de traballo e aumentar os beneficios que teñen os nosos veciños. Porque ti o que envasas en quilómetro cero ten máis valor, o que ter ti o control non só da extracción, sino tamén da produción e despois poder distribuílo, sempre aumenta moito o beneficio e aumenta o beneficio que é o que nos interesa para as familias que viven no noso concello e na nosa ría. E o que necesitamos efectivamente son máis gobernos que miren, que teñan isto como unha prioridade, que teñan isto como unha prioridade a hora de tomar decisións e dir, non, hai que fomentar actividades económicas tamén no rural e tamén en rías como a nosa que de industria ten máis ben pouco tirando a moi pouco, non? Outros en concreto ten, por sorte, unha industria naval forte, pero necesitamos máis, necesitamos bastante máis. Entón, bueno, é algo aí que tamén nos preocupa e que eu penso que eso realmente era o que necesita a xuventude de outros e de calquera sitio. Ter facilidade para acceder a unha vivenda e ter facilidade para topar emprego. É o que se necesita para facer unha vida. Cal é o... E despois, evidentemente, poder pasarlo ben. Ese é o principal. Tampouco todo pode ser traballar. Cal pensas que é o punto forte da Serra? É que estou ca Serra... Serra. É o concello do Concello. A Serra e a Vila. Do Concello. Do Concello. Como se escoita Alejandro Freixo ou de calquera outra parroquia. Sí, aquí... Eu penso que o principal punto é a xente, a historia... É que son moitas cousas, non pode ser unha cosa só. Eu penso que a xente está moi ben. Temos falado e demais vos estades con este proxecto tan chulo. Vos sodes un exemplo, pero estás entrevistando a moitos exemplos de xente sí, que espero... Eso sí que é verdad. Eu son un parón, pero espero que entrevistedes a moita xente máis... Tocamos un pouco de todo. Claro, que está facendo cosas moi guais, moi chulas. Xente con proxectos moi potentes e que realmente aporta moitísimo a sociedade. Eu penso que ese é o principal punto, non? Temos sectores punteiros, non precisamente polo traballo que fixo o Concello fai moitos anos, sino porque realmente tiñan unha iniciativa e tiñan ganas de ver as cousas. O Concello ten que axudar, pero a xente é que fai os concellos, os territorios, non? A xente é que realmente consigue facer consciente ou inconscientemente, non? Despois temos un paisaxe increíble, unha riqueza cultural e de produto espectacular. Xa non falo do berberecho, falo tamén das terras agrarias, que, por certo, ontes perdeu unha barbaridade de explotacións agrogandeiras nos últimos 30 anos, entre outras cousas, pola entrada na Unión Europea. E iso foi un dos motivos polos que sexamos un dos concellos con máis perda de habitantes nos últimos 30 anos. Pois claro, é o que dicía antes, sen emprego, se buscas a vida. Pero temos eses potenciais, temos esas cousas tan boas, non? Paisaxe, produtos, potencialidades económicas, unha habitación espectacular, porque vivindo pegando da Serra, vivindo en Outes, non? Pois tes servizos na Serra, tes servizos nos diferentes lugares, tes servizos nas vilas máis próximas, temos en Muros, temos en Noia e temos a capital do país, temos a Santiago a escasa media hora, menos de media hora. Entón temos todo na nosa man,
que pasa? Que necesitamos desenvolver esas potencialidades e moitas veces o que necesitamos é quitar os obstáculos que nos impiden desenvolver esas potencialidades. Outros ten moito por descubrir, ten moito por dar e o meu soño, e evidentemente farei todo o posible, pero haberá moito que quede para os que exijan, é contribuir o máximo posible a que outros se desarrolle máis e que vaya a máis. Ese é un dos meus Sí, sueños. é que estamos rodeados literalmente de riqueza, o sea, temos de todo. Temos mar, temos montaña, estamos rodeados tamén de outros povos pues, bastante ricos tamén, nese sentido, e penso que ao final, pues, xa non unha colaboración, pero eliminar esos obstáculos ao final, pues sí que axudaría a nivel de consello, pues, a medrar un pouco. Eu penso que sí. Que consello, bueno, é algo que lle preguntamos Sí, a todos os invitados, supoñendo no caso de que hai algún mozo ou unha moza de Oufis que lle gusta o tema da política e demais, pero que pensa que é moi novo para entrar neste mundo, que consello lle darías? Que viña Oula. Ese é o primeiro. O segundo, bueno, máis alá diso, evidentemente, se non pensa, por desgracia, non ten as mesmas ideas, ou non comparte a visión, primeiro que fale comigo, a ver se chegamos a un entendemento, e segundo, que se bota adiante, que se anime, igual que na política, en calquer ámbito da vida, que se anime e que é moi importante ter apoio detrás, é moi importante ter apoio, pero incluso sin ter apoio, penso que temos, cada un ten a forza que pode ter, pero temos que intentar cargar esa forza e canalizala cara a algo. Eu creo que é no desánimo, da igual, non sei. Todo se pode aprender, todo se pode facer, ás veces non no tempo no que queremos, ás veces non o rápido que nos gustaría, pero con ilusión e con ganas podese facer moitísimo. E con poñéndose obxectivos sinceros e cumplíndoos pouco a pouco, non poñéndose eu quero a paz no mundo, tamén a quero, pero sei que non a vou conseguir mañá. Pero pouco a pouco, con obxectivos sinceros, eu penso que se pode facer moitas cousas boas. E para mí o consello é ese, atreverse, incluso ser un pouco inconsciente, algunha vez, e botarse adiante. Que guai, que ben. Bueno, Pois, Anxo, encantadísima de terche aquí hoxe con nós, de darnos o teu punto de vista. O placer é meu, sí. de verdade, moitísimas gracias por convidarme, porque me faime moitísima ilusión estar aquí, xa vos lo dixen, Sí. e de verdade que desexo que vos vaya moi ben neste programa, neste podcast, porque de verdade que fizedes genial, e nada, que moitas gracias. Nada, Anxo. Unha hora da que dá, pero... Sí, ao final temos un tempo limitado, pero eu creo que bastante ben. É o que comentaste ti antes. Ao final o Consello de Outes é un consello algo pequeno, pero estamos dando conta con isto que hai xente interesante en todos lados. E é o que lle dixen a ela cando empezamos isto, que eu creo que todo o mundo ten unha historia que contar. E eu estou encantado con este proxecto que fixemos nós e estamos dando de conta que estamos facendo en pequena parte crecer o Consello. E iso gusta-nos. Eu levo na Serra moitos anos, no Consello levo moitos anos, na Serra outros tantos. Este mes, por certo, fago 17 anos aquí. Ostras, que ben. E eu estou enamorado do Consello e da Serra, sobre todo. Pero eu creo que agora estamos aportando e ben, positivamente. Que ben, pois é un orgullo. E bueno, agora temos que facemos en todas as entrevistas unha taza onde temos un par de preguntas. Bueno, hai aquí papeles con preguntas que escolles ao azar algunha. Ao azar, a ver. Aquí hai moitas, Algúna vez tiveches algún encontro desafortunado por ter ideoloxías diferentes? Desafortunado... Encontronazo, así... Non, eu son unha persona moi pacífica, eu evito os conflitos. Sí, pero a ver, non todo mundo é así tampouco. Xa, bueno, sí, a ver, teño debatido moi ferozmente, eso sí que o teño feito, pero bueno, desafortunado non. Eu penso, ao mellor,
pode haber diferencias ideolóxicas e pode haber incluso momentos así Tensos. tensos, pero dende logo hai que ter sempre a suficiente sangre fría como para dicir, non, somos persoas, Sí, sí, sí. haise que relajar e hai maneiras de ir. Se non se entende, parar, Acabou. pero non ir a puntos que non benefician absolutamente ninguén. O ideal é falar e chegar. Entón, desafortunado non. Houve momentos incómodos, pero non por ideoloxías, por outras circunstancias. Bueno, Moi pois ben. nada, hasta aquí, Anxo. É o que che acabo de ser agora. Moitas gracias por vir, por aceptar a invitación. Nada, gracias a vos. E nada. Deixámosche Sí, ahora sí, por favor, se podes firmar, poñer firmar, dedicar. algo, dedicar un punto Teño de que moi mala sea. letra, vamos a estrajar o cartel. No, isto é todos os Eu invitados. son informático, son máis de técnico, non podes poñer aí un prompter ou algo. Pois nada, logo, aquí xa estivemos. Veña, por a sombra. E fálame sempre.